Grazas, señora presidenta. Señor Feixóo, o BNG vai votar en contra da súa investidura como presidente do Goberno español. Isto, supoño que non o colle nin a vostede, nin a ninguén por sorpresa. Por tanto, aquí hoxe o importante non é o qué, senón o porqué. Tentarei entón explicar con rigor as nosas razóns, que son moitas. Non sei se vostede se sentirá especialmente cómodo coa reivindicación da súa galeguidade. Digo porque con certeza non agradará excesivamente no núcleo duro da dereita máis rancia españolista dos cenáculos madrileños, que mesmo teñen acusado a vostede en algunha ocasión nada menos que de nacionalista galego. Porque é evidente que calquera manifestación de galeguidade choca con esa idea de España una que moitos aínda alimentan, as mesmas persoas que se callar aínda non perdoaron a vostede que nun descoido no ano 2014 dixese que a Galiza é unha nación sen Estado, que o é, claro que o é. Mais vostede saberá que o Partido Popular de Galiza apelou ao BNG a votar por vostede alegando o positivo que sería para o noso país contar cun presidente galego do goberno español. Verá, o problema é que xa temos a experiencia dun presidente galego. E sabe cal é o principal mérito dese presidente en relación á Galiza? Dígollo eu: baixar o investimento do noso país de máis de 2.000 millóns de euros en que estaban os orzamentos do ano 2010 a menos de 1.000 millóns, exactamente 936, nos últimos orzamentos do PP, os do ano 2018. Baixar á metade o investimento na Galiza, un país con que o Estado ten unha débeda histórica por un déficit sistemático en investimentos en infraestructuras, equipamentos e servizos. Para iso serviu ter durante 7 anos un presidente nacido na Galiza. Para alén, claro, de todas as políticas antisociais e de recortes que aplicou o señor Rajoy e que contribuíron a alargar as desigualdades sociais. A minoría privilexiada acabou sendo aínda máis rica en canto sacrificaban as maiorías sociais. Ou visto desde a perspectiva galega, políticas que ampararon os intereses da oligarquía española en canto se condenaba as clases populares galegas ao empobrecemento e á precariedade. Lembramos como se rescatou a banca con diñeiro público, como se conxelaron os salarios dos empregados e empregadas públicas e as pensións, ao tempo que se incentivaba o recorte de salarios no ámbito privado e os plans de pensións privados para maior lucro da grande banca e das seguradoras. Recordamos como foron roubados dereitos aos traballadores e traballadoras coa reforma laboral do ano 2012, que infelizmente non foi derrogada por o actual goberno do PSOE Sumar precisamente nos aspectos máis lesivos e regresivos. Relembramos tamén como, para afrontar o descontento e as protestas sociais e políticas, promoveu unha involución democrática en forma de lei mordaza que tampouco foi derrogada aínda por o actual goberno do PSOE Sumar. E sabemos como iso impactou máis nas clases populares dun país como Galiza, que ten das pensións e dos salarios máis baixos e que en xeral ten os indicadores socioeconómicos e de benestar máis baixos do Estado español. Ou sexa, señor Feixóo, que ser galego, sendo da dereita rancia do Partido Popular, non só non é garantía de nada para Galiza, senón máis ben certeza de políticas antigalegas. Non teño dúbidas de que se vostede fose elixido, que non o será, non vacilaría en aplicar medidas contrarias aos intereses do noso país, como, dito sexa de paso, non vacilaron nunca os deputados e diputadas do PP en votar en contra dos intereses de Galiza sempre que o seu partido gobernou en Madrid. Segunda razón, nós coñecemos ben as súas políticas porque as padecemos durante 13 anos. Sabemos perfectamente cal é o legado de Feixóo na Galiza. Vostede deixou un país en 2022 peor do que encontrou en 2009, máis empobrecido, máis envellecido, máis precarizado. Vostede deixa detrás de si unha sangría demográfica que é é letal para o futuro do noso país. 105.000 habitantes menos entre 2009 e 2022, 375.000 persoas que emigraron por falta de oportunidades laborais e vida digna no propio país. E todo isto, sabe por qué? Pois por unhas políticas económicas nefastas que provocaron o fechamento de numerosas empresas, explotacións agrarias e gandeiras e o despezamento de barcos. Durante o seu goberno desapareceron metade das empresas innovadoras e caeu o investimento en I+D+I a 0,97%, inferior a 1,04 de 2008, máis baixo que a media estatal e unha enorme diferenza da europea, que se sitúa en 2,2%. En resumo, a Galiza perdeu máis de 40.000 empregos durante os seus gobernos sen que a vostede parecese preocupalo. En consecuencia, non avanzamos na converxencia nin co Estado nin coa Unión Europea, ao contrario. E sí, a pesar de que aínda onte o negase, a débeda pública na Galiza foi triplicada por vostede nese período, de 3.954 millóns de euros en 2008 a 11.314 en 2022. Mais o seu legado tamén nos deixa peores servizos públicos. Nin unha soa residencia pública para persoas de idade construída nos seus 13 anos de goberno. Se callar porque prefire que as empresas amigas do Partido Popular fagan negocio coa vellez. Por exemplo, DomusVi, involucrada en mala praxe durante a pandemia e que vostede se negou a investigar. Olle, xa ten algo máis en común coa señora Ayuso. En educación fechou 138 centros de ensino público, un de cada 10, e recortou 4,5% do profesorado na pública en canto no ensino privado, o que nutriu xenerosamente con diñeiro público se incrementou un 5,5%. Até este mesmo ano subvencionaron vostedes escolas que segregan por sexo. Recortou na sanidade pública para engordar o negocio na sanidade privada. Aí temos o caso paradigmático do Hospital Álvaro Cunqueiro, ou o desvío sistemático de pacientes á privada, incluídas todas as interrupcións voluntarias do embarazo. Mais vostede tamén responsábel por políticas contrarias ao noso idioma, que lonxe de avanzar na normalización, perdeu falantes de forma acelerada nos últimos 15 anos, especialmente entre a xente nova, como consecuencia de medidas contra a nosa lingua, como o mal chamado decreto de plurilingüismo que prohíbe, insisto, impartir materias como matemática, física e química ou tecnoloxía en lingua galega. E aínda, en relación co autogoberno, o seu papel foi nefasto. Non estou a falar do dereito de autodeterminación, que podería, porque é un dereito democrático básico. Non estou a falar tampouco de que a Galiza sexa case a única que non modificase o seu estatuto. Non, estou a falar de que nin siquera utilizou toda a capacidade prevista nel. O balanzo da súa xestión nesta materia é fácil. Cero transferencias en 13 anos, cero competencias reclamadas por vostede nese período. E aínda dirá que é autonomista. Pois, olle, eu que non o son, en nome do BNG, que tampouco é porque defendemos a soberanía da Galiza, reclámolle aquí a vostede e ao señor Rueda, que onte estivo de palmeiro na tribuna de convidados en vez de estar, como era a súa obriga, no Parlamento de Galiza, que teñan un mínimo de vergoña e muden de actitude. Aínda que sei que se non o fixeren, tampouco pasa nada, porque felizmente en breve será o BNG quen teña a responsabilidade de gobernar a Galiza. Mais é que se estas dúas razóns non fosen suficientes, coñecemos ben a traxectoria do Partido Popular. O PP opúxose e oponse a calquera avance social e de dereitos, opúxose á lei do divorcio, á do aborto, á do matrimonio igualitario ou máis recente, a lei de liberdade sexual, a de saúde sexual e reproductiva, a de eutanasia, a de benestar animal e, claro, a que estableceu tributos para as eléctricas, as enerxéticas, a banca ou as grandes fortunas. Porque aí sí, señor Feixóo, cando se fala de cousas serias, vostedes nunca se enganan de bando. Son o partido da oligarquía en defender os intereses dos ricos, sempre actúan coa máxima coherencia. Hai que recoñecérllelo. O seu discurso de onte, populista e hipócrita, parece contradictorio con esa traxectoria, mais neses casos nós sempre creemos máis aos feitos que ás promesas, e os feitos do Partido Popular falan por si sós. Falaba vostede de reforzar a atención primaria, cando na Galiza deteriorou a sanidade pública, especialmente a atención primaria, á que negou os 200 millóns que o BNG reclamaba para mellorala. Fala de fiscalidade xusta cando o PP na Galiza acaba de certificar un pelotazo fiscal aos 7.000 máis ricos aos que regala 34 millóns de euros. Fala de independencia das institucións cando converteu vostede a radio e televisión da Galiza nun aparello de propaganda do Partido Popular. Fala, por exemplo, de subir pensións e salario mínimo mais cando gobernaron conxelaron as pensións ou limitáronas a 0,25 e criticaron todas as súas subas. Para o BNG insuficientes as subidas tamén do salario mínimo interprofesional. Por tanto, non ten credibilidade, ningunha credibilidade. Mais o peor é que onte certificou vostede que sería un presidente que discriminase sin problema a Galiza. Vostede mencionou reivindicacións de todas as comunidades autónomas unha a unha, que asumen como compromisos, excepto da Galiza. É indignante e vergoñento esa actitude do Partido Popular co noso país. Nada de comprometer máis investimentos, mellores infraestructuras, de mellorar o ferrocarril, de implantar as cercanías, nada de atender a crise industrial e a transición Señor Prego, xusta. tiene que ir terminando. Finalizo, señora presidenta, nas Pontes ou en Cerceda, nada de rexenerar as nosas rías, nada de transferencia gratuidade da AP9 ou de creación dos xulgados de violencia de xénero no noso país para Galiza, nada de nada. Claro que se non o fixo vostede cando era presidente do goberno galego, tampouco vai facer agora. Mais unha vez, aquí ten que ser o BNG quen fale das necesidades dos galegos e galegas, porque senón ninguén o fai. Vostede veu aquí a desenvolver unha escenificación fundamentalmente para consumo interno, para tentar sobrevivir como líder do Partido Popular e que esta investidura non sexa o seu funeral político. Que teña sorte, mais nós niso non imos colaborar. Esta investidura xa fracasou e, por tanto, para esa escenificación non vai contar co voto do Bloque Nacionalista Galego. Moito obrigado. Gracias, señor Rego. Por un tiempo de 10 minutos, ahora tiene la palabra la señora.